Voulles ler de Salaios da Chaira, o primeiro libro que escribín, un poema que se chama A Chaira asolagada. Hoxe avistei a chaira asolagada. Nos días de febreiro a chaira sentiu unha secura de boca de verán, de forno redondo de barro cocido, roxado en xaneiro cos cristais de toxos dos amenceres soleados. E non puido soportar a quentura que vai apagando coa auga que chega. Cos cotelos e as últimas follas molladas do outono, que nadan paseniño nesta inmensidade aberta que destapa os peitos dos homes e molla os corazóns. Hoxe avistei a chaira asolagada e sentín os ríos enchendo como as veas e os corazóns abríndose á auga, limpando os camiños do sangue transparente e fuxindo pola cobra do río nunha velocidade rauda, mentres na ribada sobe a auga e queda o silencio. Hoxe avistei a chaira asolagada e sentín como medraba a pel da auga, centímetro a centímetro, como a tristura xuntaba as gotas que ían de roga polos prados e as carballeiras, polos arados e os fondais das leiras, e viñan esvarando de non sei onde en lágrimas cinguidas, e como se ían depositando neste prato infindo de silencios, enchendo o todo, abranguendo o todo, asolagando todo. Outro libro de Guía Poética da Muralla de Lugo, voulles ler un dos últimos poemas que se chama Lugo. Vente, amor, entregareiche Lugo nunha aperta. Destaparás mármores soturnos nun pasado de loureiros, pedestais de gloria dormindo o anoxo serodio dos séculos. Augas que as pedras converten en lidros e achados de pretores e togas de silencios. Vente, amor, entregareiche Lugo nunha aperta. A bella cidade de cítolas e salterios, de torres e conventos, labirintos nas rúas e grises canterías dos ourives do tempo. Esquío abre a porta miñá e Montes a escala sostida dos instrumentos. Vente, amor, entregareiche Lugo nunha aperta. Cun vedraño querer de druida sentirás abrazos de Césares na muralla eterna. Cando o ar de Lugo se vista de nova festa, verás a Fole Irto e a Pimentel na Alameda, porque Lugo é, despois dunha historia de romanos, unha historia de bispos, un bocio querido nos ollos de Virxe grande. Vente, amor, entregareiche Lugo nunha aperta, cando a negra sombra do outono coñeza o sanfroilando polvo de interese turístico e os tempos de María Castaña comecen no recordo dos primeiros ourizos e no sabor doce e amidonado dos magostos. Vente, amor, entregareiche Lugo nunha aperta.
de Outono Mancebo Céfiro de As Ergueitas, voulles ler o poema referenciado co número 9. Non ten título, pero ten 4 versiños meus que orixinan despois toda unha serie de poemas. Por que cobreguea vesvellos o vento puro, o vento enxebre nas ervas da campía verdegada? Abríronse as chaves da noite de óboe e deambula a loura deusa da cervexa fermentada, arrolada polas barricas do vicio dende a villa as litronas dun cuarto de canada. As oferentes mans dun noto reencarnado, fillo de Eos e Cetreo representado, nas litronas de xoves en xoves mans de vasos desparramados en licores e cola con ron mesturados. Saloucando arroutos en megatóns de alento espirituoso abafado, cheirando suplicios, falando erros de notas con sons de palabras. Atoutiñando borracheiras na borralla remol de pómulos encendidos. Trompeleando pés entre o cheirume vomitivo a estómagos feridos e acaneados para que soltaran as froitas das árbores do alcohol, estigmatizados en fígados viciados que debullan vidas dos corpos separados. E chegan o come etílico inesperado mentras buligan vesvellos no corpo da morte súbita, sen misa de requiem na campía verdegada. Outro poema de Miño Río Pai e amigo, que se chama Corre, río, corre. Corre, río, corre. Fai o camiño da nosa historia e da nosa cultura. Arrimado aos bordóns da beira, nunha lentitude pasaxeira, de procesionaria, asolagando os vales de atlantismo nunha esmorga de auga, tripando cómaros e leiras nos encoros que agatuñan altas voltaxes de cordais e moves turbinas estranxeiras sen pagar gravames nin impostos en luzadas refurxentes. Na mentras vivimos nas tebras arcanas, nas escuridades da ignorancia, cos permisos políticos da ousadía. Corre, corre, río, liscas alancadas, e pide a enerxía da decencia nesta Galicia da ignominia, da pachorra e da indolencia.